Buenas, bienvenidos a un nuevo espacio del Foro Hermes. Nos acompaña hasta ahora, que era diputada del Parlamento Gallego y en la mesa también del Parlamento Gallego, Eva Solla, que se presenta como número 1 de la provincia de Pontevedra por Unidas Podemos y también por Baleas. Eva Solla, ¿cómo está usted? Moi ben, moitas gracias. Primero, gracias por estar con nosotros, aunque sea de esta manera virtual, y estar aquí con nosotros. El primer tema que quería hablar antes de meternos en harina política es que la señora Solla es también enfermera y aquí hace un año estaban las enfermeras reivindicando, y me hablaba muy bien de nuestra invitada, de que las atendía siempre. Ellas habían pedido que salarialmente se les validaran con las enfermeras, que de momento tenían el C1 y que estaban eso. No sé cómo lo ve usted en ese aspecto. Bueno, hai un problema para os técnicos sanitarios, sobre todo auxiliares de enfermería, pero o resto de técnicos sanitarios en relación á categoría. Deberían estar xa nunha categoría B1 neste caso, porque non se está a cumprir por a vixencia dunha transitoriedade dentro da lei dos empregados públicos, dentro da lei das profesións sanitarias, perdón, e, polo tanto, esas persoas están cualificadas de maneira incorrecta. Eso, pois, evidentemente, afecta o seu desenrolo profesional, afecta os seus salarios, por suposto, e, ademais, a profesión avanzou moito nestes anos. Polo tanto, non só deberían de estar catalogadas como B1, sino que tamén, incluso, a formación en relación ao seu ciclo formativo debería ser xa un ciclo superior. A normativa está bastante obsoleta e, nese sentido, este caso sería cuestión do Goberno Central. Nos xa nos temos dirixido e, ademais, o levamos no programa. Somos favorables a que se recalifiquen correctamente todas as categorías profesionais de técnicos sanitarios que neste momento están mal catalogadas e que son un prexuízo para esas persoas. Ademais, nesta pandemia foron imprescindibles para deter o avance tamén do coronavirus e tamén merecen un recoñecemento desa profesionalidade e dese traballo. Sí, todos los sanitarios merecen ese reconocimiento, nos han salvado la vida a todas las personas, incluso poniendo su vida en riesgo, como han fallecido. Desde aquí le queremos mandar un abrazo a todas las familias que han perdido y un abrazo también a todos los que nos siguen salvando la vida, como son ellos. Vamos ya a meternos en harina política. El 12 de julio hay elecciones, usted encabeza esa lista, que han hecho una coalición nuevamente en esa lista. Se apartan de Marea van esta vez en otra coalición, pero ustedes van con Unidas Podemos. ¿Qué expectativas tienen ustedes? Bueno, a realidade é que partimos dunha situación nova despois de todo o que foi esta legislatura e un pouco a expectativa é traballar sobre todo para desaloxar neste caso o Partido Popular do Goberno, porque nos entendemos que durante estes 10 anos a situación económica de Galicia empeorou bastante, a afectación dos servicios públicos, a sanidade e outros servicios públicos se ve e se está vendo no día a día e entendemos que eso implica a necesidade de traballar. Entendemos que, as enquisas son variables, dan datos en función delas, o importante é a tendencia. Nos temos moito traballo ainda que facer por diante e, dende logo, saquemos o resultado que saquemos, o obxectivo é mudar a situación económica e social que ten Galicia neste momento. Que tanto su partido como el Partido Socialista gobiernen en España, parece que esta vez va a ser un hándicap, porque con la pandemia pues todos los focos se han dirigido a ellos y puede ser que el presidente Feijóo haya salido más reforzado, ¿no? Dentro de que hemos perdido muchas vidas, porque más de 600 vidas son muchas vidas, no debíamos haber perdido ninguna, pero parece que Galicia supo llevar bien las cosas, incluso mandar respiradores a Madrid, supo ser solidaria nuestra comunidad con otras. Parece que eso a nivel nacional ha reforzado la imagen del presidente de la Xunta, ¿no? A verdade é que o Goberno Central enfrentou un problema nunca antes sufrido neste país e con moitas dificultades, obviamente, non? De repente, un goberno recén formado tivo que levar a cabo medidas importantes. Nós creemos que lonxe de debilitar hai elementos moi importantes que se levaron a cabo, tanto en materia de emprego como en materia social. Recentemente acaba de aprobarse o ingreso mínimo vital, hoxe mesmo, pero tamén o que ten que ver cos ERTES ou co suba do salario mínimo interprofesional, que
se tiña feito efectiva antes da propia pandemia, medidas de calado moi importantes que ademais traballaron fundamentalmente os ministros e ministras de Unidos Podemos, pero co conxunto, co concurso do resto do goberno, e creemos que eses elementos son positivos tamén para a clase traballadora en Galicia. Entendemos que deben reforzar tamén o traballo que imos facer aquí. Por suposto, as cousas nunca son perfectas e máximo na xestión dunha crise como esta que non ten ningún tipo de precedente para ningún goberno, nin autonómico, nin o propio goberno central. Pero en abril las encuestas parecía que eran más desfavorables hacia el Partido Popular y ahora parece que han subido. O sea que la pandemia ha reforzado al Partido Popular en eso, la gestión de la pandemia. Puede ser que la gente lo ve como sido más presidencialista, como se suele decir, y en eso la tendencia antes que podía ser que perdiese esa mayoría absoluta, ahora parece que la aumenta incluso. É probable que algunhas persoas perciban ou valoren a xestión de calquer goberno, sexa este ou outro, probablemente quen este no goberno, pero tamén hai elementos que son importantes. O primeiro deles é a parálise do Parlamento. O Parlamento estaba disolto xa a principios de marzo porque íamos ter unhas eleccións. Durante todos estes meses non poidemos registrar prácticamente iniciativas, houve algunhas comparecencias, pero foi o único que houve no Parlamento. Non poidemos facer actividade parlamentaria, non poidemos acudir físicamente aos conflictos e atender da mesma maneira que o estábamos facendo antes a todas as persoas, e hubo un control absoluto da radio e televisión pública por parte do goberno. Nos somos moi críticas con ese elemento. Durante a propia pandemia tamén se emitiron por parte da Xunta de Galicia subvencións a medios privados que de alguna maneira tamén afectaron a pluralidade informativa. Nos somos moi críticas con eses elementos. Hubo un apagón por parte do goberno da Xunta, incumpríronse tamén as reunións periódicas cos grupos parlamentarios, coas candidaturas, tiñamos acordadas reunións semanales, eso non se fixo así, polo tanto, foi moi difícil para nós tamén trasladar, porque non podíamos facelo personalmente ou físicamente de outro xeito, o traballo durante estes meses, que houbo, evidentemente, pero noutras condicións. Eso, obviamente, traballa en favor, probablemente, de quen este no goberno. Aínda así, nós creemos que temos un mes de campaña para trasladar a nosa proposta política, que para nós é o máis importante, porque neste momento a xente que quere escoitar propostas para resolver os problemas que teñen e non partidos lanzándose acusacións mutuas, sí. Eso es una de las cosas, también se quejaba la presidenta del Bloque Nacionalista Gallego, que decía que Feijóo había tenido muchas horas de prime time en la televisión de Galicia. Y bueno, nosotros somos un medio privado, pero que no recibimos subvenciones de nadie. O sea, ahí están las cuentas, nosotros no recibimos de nadie, de ningún... Pero bueno, el gobierno de España, yo reitero siempre que la televisión de Galicia es un lastre que nos cuesta 100 millones. Usted que es sanitaria, yo digo que esos 100 millones se podrían poner a disposición de ustedes, de los sanitarios, hacer más hospitales y no a lo mejor hacer tantos lugares o cosas de estas. Es lo que yo opino, es mi opinión. Creo que la información debe ser plural siempre, pero en ese tema gastarnos 100 millones en una televisión de Galicia o una televisión española que está a disposición después del partido que siempre que gobierna, pasan cosas de estas, porque ustedes no han tenido cuota de pantalla y sí el presidente Feijóo y sí el presidente Sánchez han tenido cuotas de pantalla de poder salir horas y horas, claro. Bueno, eu non coincido exactamente con iso. Tampouco as subvencións per se teñen que ser malas. O problema é a utilización que se fai delas, como se aplican ou os elementos que se lle exixen aos medios de comunicación. A radiotelevisión pública é un servicio que debería de ser o máis plural e o máis obxectivo posible. O problema existe ante un goberno con maioría absoluta no que hai un control total do contido dos propios medios de comunicación públicos e do contido fundamentalmente dos telexornais. É dicir, a función da televisión e da radio ten que ser informar, da tele e da radio pública, servir tamén dun espacio para a propia cidadanía, cultural e outros elementos que neste momento non se están a atender. Nos estamos a favor de que existan eses medios públicos, pero entendemos que teñen que ser plurais e o maior posible obxectivos, non? Porque senón, evidentemente, pois non cumpren a función coa que naceron. Lo que pasa es que no son plurales. Aquí en Galicia no son plurales. En Madrid también se queja, el Partido Popular se queja de que no son plurales la televisión española. Siempre parece que están a conciencia de que quién les paga, ¿no? Y eso es el gran problema que tienen los medios públicos en ese tema. Bueno, que se queixen os partidos
entra probablemente dentro da normalidade entre o debate dos partidos. O caso é que aquí en Galicia levan 108 semanas queixándose os traballadores, o persoal da Radio Televisión Pública con protestas que todas coñecemos que son os venres negros, e por eso é un elemento que xa denota dificultades dentro da propia cadea. Vamos a abordar varios temas de aquí de la provincia, sobre todo de Vigo. En este momento, Vigo hay un problema en el puerto, por ejemplo, con los rellenos. Los rellenos en el puerto pues está siendo una política medioambiental dañina, creo yo, bajo mi punto de vista, hacia la ría. No sé ustedes qué proponen en ese aspecto. Isto é unha, como acabas de trasladar, é unha tónica xeral. Levamos décadas de recheos dentro do porto. En realidad hai que abordar cales son as necesidades de uso dos diferentes terreos do porto, que tamén está sendo ahora a noticia con eses terreos de Vulcano, e a tendencia non debería de ser a encher máis o porto con máis espigos ou con máis recheos, sino de aproveitar o espacio que hai e de mellorar tamén as conexións, a comunicación, digamos, pois para os contedores, para o traballo que hai, tanto por ferrocarril como outro tipo de conexións. Non necesitamos tanto seguir ocupando a ría con formigón, sino coidar o que é a ría. Nos levamos moitos anos traballando en relación á necesidade da recuperación e da limpeza das propias rías. Necesitamos, aínda que en Vigo é certo que se abriu a depuradora, pero necesitamos mellorar a depuración das augas, tamén das augas industriais, e eu creo que aproveitar mellor o espacio do porto para uso industrial, o que ten así, e mellorar tamén as comunicacións, porque ás veces non é necesario máis terreo in situ, sino que ás veces é necesario tamén que exista esa comunicación. Nos, desde logo, apostamos tanto pola comunicación, evidentemente, pola vía do porto, como pola mellora das comunicacións do ferrocarril, que neste momento pois non responden ás necesidades que ten un porto como é o de Vigo. Usted hablaba de Vulcano. La situación de Vulcano es muy crítica, aún con la pandemia ha sido más, bueno, quizás puede ya estar tocado de muerte. ¿Qué solución dan? Que el Asunta, por ejemplo, adquiriese la empresa, yo creo que sería la mejor manera ahora de salir de este tema, adquirir la empresa y reflotarla, porque esto también puede pasar con Barreras. El naval parece que está bastante tocado en nuestra ciudad. Sí, de entrada o que ten que quedar claro é que os terreos teñen que adicarse a explotación industrial. Hai un problema coa autoridade portuaria en Vigo, que continuamente hai unha interrupción continua que parece que vai encamiñada a que eses terreos non se utilicen con esa finalidade industrial que fundamentalmente sería para un astaleiro, como que estaba ahora en Vulcano. Necesitamos esa industria porque non paramos de perder emprego industrial. Galicia é unha das comunidades autónomas que nos 10 últimos anos perdeu máis emprego industrial, e no caso das astaleiros focalizados no entorno en Vigo e en todo o seu entorno. Evidentemente, pois o óptimo sería que a Xunta participase da propia compra ou da propia empresa. Non podemos únicamente depender das empresas de fora. Por suposto, temos que facilitar ou promover que se instalen empresas no noso territorio para que se xere emprego, pero tamén necesitamos da participación pública, porque senón únicamente dependemos de que queiran ou non instalarse aquí. Ao final, as empresas privadas deciden o que fan coa seu propio negocio, e en moitas ocasións acontecen cousas como que pasou con Vulcano, que de ser unha empresa absolutamente puntera e cun traballo formidable, deixa a todas esas familias na rúa, non só as últimas, porque a empresa se foi desmontando nos últimos anos. Por lo tanto, nos entendemos que hai que traballar para que se instale un astaleiro nas mesmas dependencias, e que, por suposto, deberá ter participación pública non só en este elemento, sino que a industria en xeral. Temos varios elementos sin abordar. Unha propia financiación. A construcción naval necesita dunha financiación estable. Construir un barco é bastante caro, e neste momento necesitamos instrumentos de crédito tamén públicos, entendemos nos, para poder resolver as dificultades que ten, neste caso, o naval privado, porque en Vigo é fundamentalmente privado. E iso tamén é un elemento que hai que traballar dende a Xunta de Galicia. Senón, pois está claro que cada vez as dificultades son maiores, e iso afecta en grande medida a industria auxiliar da que viva a nosa comarca. Con el COVID-19 nos encontramos con una situación en la hostelería bastante dramática. La Xunta lanzaba un anuncio que las discotecas, salas de fiestas, hasta julio no van a poder volver a abrir. Me parece una buena medida, porque hasta que tengamos seguridad, pues es mejor no tener. Pero esto puede ser ya una estocada bastante dura para la hostelería, ¿no? Porque hay que pensar que
vamos a perder los meses de verano, que es cuando la hostelería más funciona, en toda España, pero en Galicia, vamos a hablar de Galicia en este momento, es ese. O sea, la hostelería, ¿qué medidas se podrían acometer a favor de la hostelería? Está claro que nos apoyamos as medidas que vayan a favor de evitar a propagación do virus e, ademais, pues, en Galicia hai unha prevalencia moi baixa e que, evidentemente, hai un risco elevado de que se volvan a producir contagios, máxime nun espacio pechado como unha discoteca e con actividade, porque ao bailar, evidentemente, se esparce máis fácil. Pero tamén é certo que pedimos dende o inicio que se aportaran medidas complementarias por parte da Xunta, tanto aos autónomos como ás pequenas e medianas empresas. Hubo un grado moi baixo de execución desas axudas que se anunciaron por parte da Xunta de Galicia e nos entendemos que ten que haber algún tipo de axuda directa que complemente, non agora, xa o pedimos dende o inicio da crise do coronavirus, tanto as pequenas e medianas empresas como os autónomos, porque anunciáronse nas comparecencias no Parlamento de Galicia, pero a realidade é que non se aportaron. E claro, está claro que moitas desas empresas teñen moitísimas dificultades para continuar coa súa actividade. Algúnas poidéronse acoller a un crédito ICO, pero evidentemente o crédito non dura para sempre e necesitan tamén de algún tipo de apoio, non? Hai moitos locales que tamén vivían de realizar música en directo, música en vivo, que están tendo tamén moitas dificultades e neste momento nos consideramos que tamén a cultura é algo máis que pensar no Xacobeo do ano que ven. Hai moitos elementos que, nese sentido, que deberían tanto dende a Consellería de Turismo, non, de Cultura e Turismo, como tamén, por suposto, dende a Consellería de Economía e Emprego. Non hai necesidade de que se trasladen pois unha liña de axudas que podan complementar ao que podan estar recibindo por parte do Goberno central. Eso es uno de los problemas también, el sector, por ejemplo, de bodas, comuniones, que han tenido, bueno, cuando hablaban de créditos ICO, el problema es que ha habido gente que ha ido al banco, me lo contaban, bueno, en persona, gente, y nos decían, hemos ido al banco, sí, nos decían un 1,50, pero después nos cobraban un 3%. Entonces era o la bolsa o la vida. Entonces, claro, el problema es que desde el Gobierno central no se ha sabido controlar esos créditos ICO, porque los bancos han cobrado a veces, bancos que hemos rescatado también, que hemos rescatado además muchas veces en ese aspecto. O sea, el Gobierno central no ha sabido fiscalizar a los bancos para directamente que no se le cobrase más a esos autónomos en ese aspecto. Sí, desde logo nos pedimos dende o inicio que houbera máis inspección, porque evidentemente a picaresca de moitas entidades bancarias podía supoñer prexuizos directos para as propias persoas que solicitaban eses créditos, non? E se viu fundamentalmente nas primeiras semanas. Eu creo que despois se foi correxindo. Con todo, eu creo que tamén haberá que facer un balance, o Banco de España terá que trasladar tamén algún tipo de informe en relación a iso e, claro, por suposto, se hubo abusos nese sentido, terían que ser sancionados eses bancos, porque evidentemente o que non pode ser é que aproveiten esta situación precisamente para ter un lucro do sufrimento das persoas que están intentando salvar os seus negocios. Usted es viguesa, Vigo no tiene plan general, lleva muchos años sin plan general, es una guerra continua que desde la Xunta acusa el alcalde, con todos los males de esta ciudad. Abel Caballero se los echa siempre a Feijóo. Yo no creo que sea así, yo creo que también hay inoperancia de un alcalde que está en la soberbia instalado en ese aspecto. Pero ustedes, ¿cómo ven? Claro, que la Xunta ahora, por ejemplo, ha empezado ya con los trámites del Plan General de Vigo. ¿Cómo lo ven ustedes, el Plan General? Aunque esto es algo que Rubén nos comenta continuamente. Sí, bueno, evidentemente ese elemento se está a traballar máis dentro do local. Desde logo, como trasladabas ti, eu creo que vivimos, se me permite coloquialmente, de chapuza en chapuza nos plans xerais en Vigo, regularizando edificios que logo hai sentencias para tiralos, continuamente cunha ausencia de planificación non orientada, desde logo, a ordenar o que o solo urbano, que o solo industrial e as necesidades que ten a propia cidade. Nos defendimos dende o inicio que a planificación tiña que ser, desde logo, rigurosa para evitar a xudicialización posterior.
Sí que tamén entendemos que ese pim pam pum, entre comillas, entre o Partido Socialista en Vigo, entre Abel Caballero fundamentalmente, máis que o Partido Socialista, e a Xunta de Galicia non benefician na cidade, e o vivimos tanto en iso como en outros cuestións importantes como foi a tramitación da área metropolitana, que foi un absoluto fracaso cando era imprescindible para moitos servicios, para transporte, pero tamén para moitos servicios, e que non foi adiante pola confrontación entre a Xunta de Galicia e o Concello de Vigo, non unha mágoa porque en realidade era moi necesaria e eu creo que iba a ser beneficiosa para moitos elementos. E no caso do plan xeral, as compañeras están a traballar, xa o fixeron previamente, pero creo que xa non parte dunha moi boa non parte moi ben dun bo inicio porque se aprobaron moitas regulacións provisionais durante os meses pasados que condicionan tamén o plan xeral que se está a traballar e nos pedimos dende o inicio que non se foran poñendo parches antes de iniciar os traballos do plan xeral. Agora haberá que ver como vai quedando finalmente e ese traballo que se vai a facer aquí, pero dende logo eu creo que a necesidade de planificación ven de lonxe e que non pode facerse por barrios ou en función dos perisos que afecta, sino que necesitamos ordenar porque Vigo é un desorde desde fai absolutamente, vamos, desde o inicio, desde fai décadas. Uno de los problemas más grandes es el que no hay suelo industrial, pero también uno de los detalles que ataca continuamente es IFEBI, que la ampliación para Consemar que no esté, que no vaya a estar en el momento de que Consemar. No sabemos si Consemar se va a poder realizar este año por lo del virus precisamente, pero claro, nos encontramos que con estas elecciones, a lo mejor la Xunta ha tenido que no paralizar, pero sí ha dado para adelante el plan general, pero este tema sí dicen que es para. ¿Ustedes qué opinión tienen? Más que usted lo viven desde el Parlamento gallego, que ahí tiene una pluralidad más que aquí con una mayoría absolutísima de Abel Caballero, pues es más complicado, ¿no? Bueno, aí por unha parte a cuestión que trasladabas en relación ao tema de saúde, que non sabemos como se vai a dar con Semar, eu creo que dependerá un pouco de si seguimos así ou hai un incremento de casos. Falta bastante tempo aínda e, bueno, a realidade é que evidentemente pois faltan uns meses, non? Pero, bueno, si isto seguir así, entendo que con restriccións, pero que probablemente poderían ver como se pode celebrar, non? A realidade é que tampouco houbo nunca partidas nos orzamentos da Xunta de Galicia que indicasen unha ampliación, é dicir, as partidas eran pequenas, non sufragaban o completo da ampliación que reclamaba tamén a organización da feria. Eu creo que a feria é importante para Vigo e creo que nese sentido nos a temos valorado positivamente, pero tamén entendemos que hai moitas outras prioridades, non? E tamén depende da propia Xunta de Galicia. As pequenas partidas que nos defendimos sempre que non eran suficientes para a ampliación nunca se chegaron a iniciar a súa execución, é dicir, non temos ni siquiera licitado un proxecto para a ampliación, que habería tamén que empezar por aí, ver que é o que se necesita, que xa o teñen, eu creo que anunciado por activa e por pasiva, licitar un proxecto e a partir de aí pois traballar nesa ampliación. Evidentemente, se ni siquiera temos o proxecto, pois por aí non se pode traballar, así que nós non sabemos cal é o compromiso real que ten a Xunta de Galicia neste sentido. Creemos que, bueno, hai unha oportunidade, agora habrá que facer uns orzamentos novos que tamén van a mudar moito a realidade porque todo o plan de reconstrucción vai a ter que reflexarse en todo o contido do orzamento e evidentemente elementos como este e tamén as infraestructuras que están pendientes teñen que ter un espacio importante. Usted lo decía, el pim pam pum entre Abel Caballero y Feijóo. Es más Abel Caballero, porque Feijóo parece que es como deja pasar la pelota y qué tal. Desde el Parlamento gallego, la sensación del resto de compañeros de todo, porque claro, lo que a veces se traslada es que Vigo es la aldea de Asterix y Obelix, que estamos aquí sitiados por la Xunta y que todo lo que adviene la Xunta es malo, entonces, a ver, y hemos trasladado un localismo, que Vigo es una ciudad abierta, es una ciudad cosmopolita, es una ciudad que la gente siempre Vigo está construido por inmigrantes de otras zonas de Orense. Entonces, esa imagen en el Parlamento gallego ha calado. Ha llegado usted, que a lo mejor lo vive, como usted está en la mesa del Parlamento, ¿les ha llegado a calar? A usted como viguesa le dicen, oye, ¿qué pasa en Vigo? Bueno, hai que decir que Vigo non é Abel Caballero,
e que evidentemente é coñecido ampliamente e que evidentemente ese conflito chega moitas veces porque o Partido Popular tamén introduce moitas iniciativas que confrontan dentro do Parlamento de Galicia, igual que Abel Caballero fai nos plenos do Concello de Vigo para confrontar coa Xunta de Galicia, entre outras cousas porque Abel Caballero se ve cómodo nesa personaxe ou nese conflicto e lle sirve para ganar, como estamos vendo, sucesivas ocasións as eleccións, é dicir, sempre hai figuras que tiraron do localismo, igual que estivo Paco Vázquez en Coruña, e iso funciona en moitas ocasións, bueno, pois un pouco para gañar o favor, digamos, dos votantes a nivel local e confrontar co resto, non é un elemento de batalla política. Evidentemente, nada, o sea, non existe ningún goberno que faga todo ben e tampouco que faga todo mal, sempre hai elementos que son salvables de calquer xestión. Obviamente, nos temos moitas diferencias co Partido Popular, probablemente no Parlamento de Galicia con que máis diferencias temos, pero, bueno, eu creo que un político ten que analizar os elementos o máis objetivamente posible, non máis alá das campañas electorais, e creemos que, vamos, eu polo menos considero que non beneficia en nada nin a ciudadanía de Vigo nin a do resto de Galicia o conflicto, porque en realidade se instrumentalizan moitos temas que a veces non son tan relevantes e despois as cuestións importantes quedan opacadas ou tapadas por estas outras. Pero bueno. Un tema que le quería preguntar es por la sanidad. Aquí se ha hecho un hospital, volvemos a hablar de Abel Caballero, dice que es privado, el Álvaro Cunqueiro. La verdad que al principio tuvo muchas deficiencias, ahora parece que ya va funcionando. Además, usted es sanitaria, conocerá mucho mejor que nosotros como tal. ¿Cómo ve la sanidad a nivel? Yo creo que los médicos, enfermeras han estado a la altura, como hemos dicho al principio de la entrevista, en el COVID-19, pero de arriba abajo. ¿Cómo ve el resto de la sanidad? Bueno, probablemente foi un dos elementos que máis se deteriorou durante estes 10 anos de goberno de Feijóo. Se perderon máis de 300 millóns directos de investimento, que acumulados son máis de 1.000 millóns, porque estamos falando de 10 anos e é inversión sobre inversión. É certo que nos últimos anos se incrementou un pouco o orzamento, pero a pérdida foi tan grande ao principio que nunca se compensa. No caso de Vigo, é a área sanitaria que ten peores listas de espera, sempre o foi, tamén porque Povisa lastra a sanidade de Vigo, as listas de espera de Povisa sempre son peores que o resto do Servizo Galego de Saúde, e en relación ao Hospital de Vigo nos consideramos tamén que é un centro privado, e o é porque estamos pagando todos os anos, como quen paga un aluguer ou un leasing de un vehículo, un importe. Hai, de feito, unha xerencia privada dentro do propio centro, o único que ten o hospital de público é o persoal sanitario, todo o demais é privado. Nos entendíamos dende o inicio que era necesario un hospital 100% público porque houve un sobrecuste, máis alá dos problemas sanitarios e do inicio do peche, houve un sobrecuste moi grande, costou casi 4 veces máis do que tería costado se fose únicamente público, e eses cartos os necesitamos para invertir no resto da sanidade. En termos xerais, se perderon máis de 1.000 profesionais nos 10 últimos anos e iso se nota fundamentalmente na atención primaria, máis que no propio hospital, porque antes había centros nos que no mesmo día ou o día seguinte había citas, hai moitos centros agora que arrastran listas de espera e se nota moito en verán porque hai menos sustitución dos profesionais. Hai problemas moi graves e a sanidade non só é unha cuestión absolutamente primordial polos dereitos que ten a xente, sino que tamén é moi importante dentro do orzamento porque representa máis do 40% do orzamento da comunidade autónoma e, polo tanto, facer unha boa xestión é imprescindible e nós, dende logo, valoramos que non se fixo unha boa xestión a tenor do persoal sanitario que se foi perdendo nos últimos anos. Vamos a hacer un pouco de política ficción para acabar, es algo que hacemos aquí. Vamos a ver las encuestas, parece que a Feijóo ya le dan la mayoría absoluta, pero si no fuese así, dijéramos que el Partido Popular quedase sin mayoría absoluta, ¿ustedes apoyarían un gobierno tripartito entre Gonzalo Caballero, la señora Pontón y su candidato? O sea, que entrar a hacer un gobierno tripartito, ¿estarían de acuerdo? Estaríamos dispostas a negociar en base a un programa. Nos consideramos que é imprescindible e, dende logo, é obvio que teríamos que facelo entre as tres formacións políticas. Para nós sería o máis importante a negociar
a situación de pobreza de Galicia, máis de 620.000 persoas en situación de pobreza e exclusión, a industria e o paro no noso país e a sanidade serían os elementos fundamentais. Hai moitas máis cousas, pero eu creo que estes serían elementos para nós absolutamente básicos. E despois creemos que todo se pode negociar. Vivimos tamén un tempo na política no que tuvimos que aprender que as cousas se conseguían negociando e dialogando con outras organizacións políticas e, desde logo, absolutamente dispostas a sentarnos a traballar, porque para nós o importante é que a situación da cidadanía en Galicia mellore o máximo posible. Pues muchas gracias, señora Solla, por acompañarnos y esto es un espacio abierto. Cuando quiera, aquí estaremos. Moitas gracias a vos. Boa tarde. Buenas tardes y gracias a todos por vernos.